Na rolda de prensa referente á Xunta de Goberno que vimos de celebrar, unha Xunta de Goberno na que mobilizamos 4,3 millóns de euros para a xuventude, turismo, deporte e formación. Máis de 15.000 euros son para facilitar a mobilidade internacional dos nosos estudantes de FP, 60.000 euros para a dinamización e a promoción dos eventos relacionados co deporte, 80.000 euros para actividades turísticas, 125.000 euros para os deportistas olímpicos e paralímpicos que participaron nos Xogos de París, preto de 150.000 euros para o proxecto Praias Sen Límites, 220.000 para a Rapa das Bestas, máis de 300.000 para o programa Máis Xuntas, 470.000 para os campamentos da Lanzada e máis de 2,5 millóns de euros para o Castelo de Soutomaior. E fora da orde do día, pois vouvos a informar dun proxecto que imos poñer en marcha, pero que vimos de recibir unha achega do Goberno Central de 250.000 euros ao beiro do plan Máis Aqua. E comenzo falando por xuventude e formación, porque hoxe aprobamos destinar máis de 15.000 euros para ampliar as bases do proxecto Erasmus Plus para os alumnos que se atopan neste momento facendo as súas prácticas en diferentes países europeos. Trátase de 4 alumnos de FP, dos centros educativos de Pontevedra, Vigo e Redondela, que están a completar a súa formación na República Checa, Irlanda e Malta. E con estes máis de 15.000 euros, os que acabamos de aprobar, poderán ampliar as súas prácticas no estranxeiro entre 1 e 5 meses. E abrimos páxina de turismo, con 5 temas. Imos co primeiro. Se lembran, esta Diputación creou unha primeira liña de axudas para impulsar eventos deportivos que puderan atraer visitantes á nosa provincia. Pois ben, hoxe aprobamos o reparto de preto de 60.000 euros para a organización de 12 eventos relacionados co deporte e o turismo. Beneficianse desta liña de axudas un total de 12 clubes deportivos de disciplinas deportivas, como pode ser o trail, natación, golf, vela, tenis, fútbol, sala ou, entre outras, taekwondo. Van a recibir achegas que van desde os 450 aos 9.000 euros e son para organizar eventos en concellos como A Guarda, Baiona, Cangas, Mondariz, Nigrán, Ponteareas, Sanxenxo, Tui e Vigo. Probas como a Volta, os partidos das seleccións absolutas femenina e masculino de balonmán animáronos a seguir conectando deporte co turismo e valorando positivamente o forte impacto económico que ten na provincia. Por lo tanto, hoxe damos outro paso máis neste sentido. E sen cambiar de terzo, no parte de turismo, hoxe aprobamos tamén o reparto de 80.000 euros entre 18 entidades en ánimo de lucro para realizar actividades turísticas. Mais polo miúdo, estas 18 entidades pertencen a 14 concellos, van a recibir unhas achegas entre os 800 e 5.500 euros e van poder organizar eventos como mostras, festas gastronómicas, de Nadal, roteiros, festivais, congresos ou, entre outras, festas históricas. Terceiro tema turístico. Falo de Praias Sen Límites, unha iniciativa da que xa vos falei nalgúna ocasión, que conta cun orzamento total de 150.000 euros para aumentar as experiencias turísticas no segmento de sol e praia, para promover o seu coñecemento internacional e desestacionalizar a demanda. E para este proxecto recibimos unha achega de máis de 120.000 euros do Ministerio de Industria e Turismo, é dicir, que desde a Diputación financiamos 25.000 euros. E no que estamos a traballar xunto ca Costa do Sol, a entidade de promoción de Lanzarote, a empresa municipal Almería Turística e Turismo de Santander. E nós, concretamente, o que estamos a coordinar é a implantación de espazos familiares para desfrutar das praias coas mascotas e o desenvolvemento de rutas de sendeirismo costeiras que exploren a beleza natural da nosa costa. E fálolles, en cuarto lugar, dunha experiencia 100% Rías Baixas, porque aprobamos destinar 220.000 euros para a creación dunha plataforma museográfica virtual para a posta en valor da Rapa das Bestas a través dun convenio coa asociación que a impulsa,
en Sabucedo, no Concello da Estrada. E estes recursos enmárcanse dentro do Plan de Sostenibilidade Turística Deza Tabeirós, para o que contamos cun orzamento total de 2 millóns de euros que están financiados con fondos Next Generation. E que vamos a facer? Bueno, pois aquí, con eles, con estes 2 millóns de euros, vamos a deseñar, suministrar e instalar 61 elementos de sinalética intelixente nos itinerarios pedestres e a posta en marcha dun software na nube e crear contidos vinculados á RAPA. Xa digo, é o que vamos a facer con estes 220.000 euros a través do convenio que vamos a realizar ca Asociación RAPA das Vestas. Seguimos apostando por unha festa senlleira, icónica. Ese son novos recursos que destinamos, porque recentemente aprobamos outro convenio por un importe de 124.000 euros para renaturalizar a carballeira do Campo do Medio en Sabucedo. E quinto e último asunto de carácter turístico. Aprobamos o proxecto da mellora patrimonial do Castelo de Soutomaior a través da iluminación, a accesibilidade e a tecnoloxía da realidade virtual cun orzamento de 2,5 millóns de euros. Trátase dunha actuación que está financiada con fondos europeos e que ten por obxectivos actualizar as instalacións eléctricas e iluminacións do castelo, sustituir a escaleira de caracol da Torre da Fortaleza, da Torre da Homenaxe, por outra que tiña unhas mellores prestacións, e poñer en marcha un proxecto de visitas virtuais mediante o emprego de realidade virtual. E quero tamén apuntarvos, sen sair do Castelo de Soutomaior, que hoxe tamén aprobamos o expediente para contratar o servicio de videomapping que se vai a proxectar na Torre da Homenaxe durante a temporada do Nadal e que conta cun orzamento próximo aos 50.000 euros. Trátase, como lembraredes, dun espectáculo innovador de luz e son que puxemos en marcha o ano pasado e que foi un auténtico éxito entre as máis de 3.000 persoas que asistiron e participaron destas e outras actividades que organizamos o Nadal do ano 23 no Castelo de Soutomaior. E se non escatimamos esforzos para que a nosa provincia sexa unha excelencia turística, tampouco os escatimamos para que sexa sinónimo de excelencia deportiva. E, de feito, hoxe demos luz verde para as achegas de 125.000 euros, que é o orzamento que temos, para os 24 deportistas que nos representaron nos Xogos Olímpicos e Paralímpicos de París 2024. Uns deportistas olímpicos e paralímpicos que xa sabedes que lle rendimos un homenaxe na recente gala do deporte que puxo o acento nestes deportistas e que nos representaron en París a través de deportes como pode ser o balonmán, o piragüismo, a vela, o tiro, judo, atletismo, natación ou esgrima. Todos eles van a recibir unha chega de 5.200 euros coa que queremos recoñecer o seu traballo, o seu esforzo e o seu talento, porque eles levan o nome da provincia tamén máis alá das nosas fronteiras, alá onde van e nós desde a Diputación queremos estar ao seu carón. E continuamos, e o facemos cambiando de tercio para poñer o foco na igualdade, obxectivo prioritario para este goberno principal, e hoxe aprobamos as bases dunha nova edición do programa Máis Xuntas, ao que destinamos algo máis de 320.000 euros. Un programa que puxemos este ano en marcha para mellorar a formación básica das mulleres da provincia e as súas condicións de vida, crear redes de apoio para impulsar a participación activa e a xeración de vínculos e para fomentar as relacións interpersoais, romper co illamento e impulsar intercambios de experiencias. Do mesmo xeito que fixemos neste 2024, organizaremos 207 obradoiros dirixidos a entidades sen fins de lucro da provincia que teñan como ámbito de actuación a promoción das mulleres. E cada entidade poderá escoller un obradoiro de todos os que se ofertan e poderán participar entre 20 e 25 persoas no mesmo, entre un amplo catálogo que hai do que se enmarcan en 4 temáticas. Máis tecnoloxía, con cursos de alfabetización digital e manexo das novas tecnoloxías,
máis creatividade con talleres de pintura, de teatro, encontros con lectores, artesanía, máis natura, centrada en plantas medicinais, a conservación de alimentos, a xardinería ou horta, e máis saúde, con obradoiros de yoga, pilates, tai chi, gimnasia hipopersiva e demais. Así que continuaremos avanzando, o faremos a través da formación para eliminar a discriminación entre mulleres e homes, porque a igualdade, como vos dicía, é un dos nosos grandes compromisos e obxectivo transversal deste goberno provincial. E pasamos agora á xuventude. Hai uns días vos avanzaba que poñíamos en marcha as engranaxes para os campamentos da lanzada do 2025, pois ben, hoxe aprobamos as bases para celebrar a edición do verán que ven, en a que imos investir 470.000 euros. E como xa vos dixen, vamos a ofertar 1.540 prazas que se distribuirán en 11 quendas dunha duración de unha semana cada unha, entre o 22 de xuño e o 6 de setembro de 2025, en a que poderán participar rapazas e rapaces nados entre o 2012 e o 2017, ambos inclusivos, e, por suposto, que estén empadroados en algún concello da provincia de Pontevedra. E remato xa. Como xa lles adiantei, lles quero dar conta dunha moi boa nova que acabamos de recibir con respecto ao plan Máis Aqua, que fala do éxito que ten e do acerto que tivemos na Diputación ao situalo entre as prioridades dentro da área de acción comunitaria. Xa non é que o diga eu, senón que tamén o Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Axenda 2030 acaba de concedernos unha axuda de preto de 250.000 euros para un proxecto de mellora da xestión de auga no ámbito rural da provincia a través do apoio e posta en valor das comunidades de usuarios de augas co que imos a completar o Máis Aqua. Así que, insisto, non é que o digamos nós, senón que tamén o Ministerio nos recoñece ese acerto. Ademais, se presentaron un total de 576 proxectos, aprobáronse 49 e un deles foi o presentado pola Diputación de Pontevedra. Así que, xa digo, non podemos estar máis orgullosos que a recepción desta axuda, que son recursos que imos a destinar para crear a Oficina Máis Aqua, unha oficina técnica de apoio á legalización, tecnificación e profesionalización das traídas de auga, algo moi necesario que hai que abordar na provincia, que o estamos a facer. Organizar 10 xornadas comarcais cas comunidades de auga e un encontro para xerar un libro branco de directrices, crear un observatorio sobre a xestión da auga no rural, impulsar un concurso escolar para remarcar a importancia de auga e a súa xestión sustentable e convocar os premios Máis Aqua, que será para distinguir aquelas iniciativas de xestión de auga máis innovadoras. Sí, vivimos nun territorio que temos auga en abundancia, pero hai que facela chegar á xente e, por suposto, impulsar un consumo responsable e sostible. En este camiño son fundamentais as comunidades de usuarios de auga, as cales puxemos no centro da axenda deste goberno da Diputación a través do plan Aqua. Así que, con esta achega do goberno, é, sen dúbida, un respaldo á nosa acción política e unha proba máis de que acertamos de pleno. E, pola miña parte, pois non teño ningunha outra cuestión que comentar. Non sei se teñen algunha pregunta. Bueno, pois non habendo, desexolles un feliz xornada de venres e vémonos.